Moncho Fernández non o quería ver. A mellor versión do Valencia Basket pasou por riba do Obradoiro nun inicio de partido espectacular dos laranxas. Pasada a páxina de Euroliga, o equipo de Ponsarnau centrouse xa na competición doméstica e demostrouno diante dos santiagueses. Os 28 puntos apañados no primeiro cuarto falan por si mesmos. O técnico do Obra pesou máis a inspiración local que as lagoas defensivas do seu conxunto. Sí, es cierto que como entrenador exiges si quieres hacer mejor las cosas, pero creo que también ha habido mucho mérito, más que de mérito nuestro. El partido desde el principio ha sido de Valencia, lo han manejado, han jugado lo que han querido y bueno, a mí solo me queda felicitar al equipo local. Toca pasar páxina, mañá outra cita pola tarde no Sar, diante dun Gran Canaria non tan poderoso. O obxectivo é a décima vitoria, outro chanzo para a permanencia. Hai argumentos para o optimismo. Steven Enoch aportou 24 puntos e deixou unha vez máis detalles do seu poder no xogo interior. Os pivots do Valencia padeceron a súa fortaleza. A ver se en 24 horas repiten a experiencia os do Gran Canaria. Finaliza el partido.